Buenas noches, Moncho. Una valoración del partido. Bueno, estamos tristes porque aquí lo que interesa es ganar. Transmití al equipo que la actitud fue buena y competimos bien durante mucho tiempo, pero bueno, es justo vencedor Estudiantes, ¿no? Estaba viendo ahora la estadística, eso me sorprende tantos jugadores en más o menos negativo y elevado. Además, un partido en el que haces 20 rebotes de ataque y no lo ganas es porque has fallado mucho en porcentajes de tiro y creo que ha pasado, ¿no? Sobre todo en la línea de tres, y algo que ha sido terrible para nosotros, las pérdidas de balón. Creo que en la primera parte estamos muy bien, en nivel de energía, intensidad, incluso algunas estrategias nos van funcionando bien, vamos controlando a Granger, solo 3 puntos, quizá más dificultad para defender a los dos aleros, a Rodríguez y a Smith, sobre todo en el primer cuarto a Smith. Y en el tercer cuarto ya la sensación cambia, ¿no? Yo creo que empezamos a perder el partido en ataque. El ataque se vuelve un poquito más individualista, fallamos algunos tiros fáciles, pero jugamos con poquita paciencia. Y aunque vamos al último cuarto ganando por 2, visto así desde fuera, yo veo las caras de mis jugadores y ya sentí que lo estaban viendo difícil, ¿no? Y hay un momento que es definitivo, que yo creo el triple de Andrich, que les pone a 8 a falta de, no sé si 3 minutos, ahí se gana el partido, ¿no? Bueno, pero en el último cuarto, ahora que el dominio del juego, del ritmo lo tiene Granger, ya no nos funcionaron cosas que hacíamos, quizá por cansancio, quizá por falta de concentración, y bueno, pues perdimos, ¿no? Y nos duele porque es una derrota. No hay derrotas, no hay victorias morales de estas de que es contra Estudiantes y que son muy buenos. Ahora hay que concentrarse en lo próximo, no subestimar a Morón y estar preparados para sufrir otra vez. Non sei como planteaches o xogo, porque xogaches de inicio con Crick e Gil, que se fixeron moito dano na primeira volta, e non sei tamén con esas perdas de balón que permitiron correr Estudiantes, se vos castigaron un pouco o plan de partido. Sí, sobre todo no inicio, Kravic corre demasiado fácil. A mí me parece que por falta de actividade non xa no rebote de ataque, e é un partido que collemos 20, non? Pero realmente Kravic aproveita ben os poucos contraataques que ten Estudiantes na primeira parte son con Kravic. E sí, unha idea era cargar dentro e xogar bastante pase interior, non? En Romaro, en Marvin, en Criqui, nos extremos altos que temos nos aleros. Bueno, máis ou menos foi sendo. Estudiantes tiña un bon plan defensivo, traballaron ben, sobre todo colapsar moito cando Sergio Rodríguez xogaba de espaldas. Me parece que podemos mellorar os xogos en balón, outros colegas aproveitar mellor esa vantaxe que el crea, pero as pérdidas de balón, bueno, non son por xogar dentro, non se perden moitos balóns cando queres pasar dentro, están motivadas en outro tipo de accións que quizá abusamos algunhas veces demais, demasiados botes, poucos pases, pick and roll con mal posicionamento dos outros, non? Queríamos xogar 2x2, pero non estábamos facendo ben, e despois non atacamos nunca ben a defensa de cambios deles, eles nos cambiaron moito e non explotamos os mismatches. Me parece que nos equivocamos nas decisións. Procuramos máis a vantaxe directa do xogador ao que lle cambiaban, en vez de intentar algo máis combinativo, máis colectivo, non? Que estaba traballado, pero bueno, ás veces as cousas non é que non funcionen. En este caso non sei se funciona, non fomos capaces de facer o que queríamos facer. Falabas antes da porcentaxe de triplas, non sei como valoras eso, se simplemente foi desacerto ou querías algún tipo de movimento máis. No, porque realmente lembro bastantes tiros de Lisboa, cómodos de Sergio. No, hai días que non entran. Bueno, pode ser o precio que pagas polo esforzo defensivo, que estaba sendo grande, o partido obviamente un partido de tensión tamén, e bueno, caímos algo, realmente fomos durante bastante tempo unha das mellores equipas no lanzamento de 3 e agora caímos un pouquiño, pero que estes tiros non podemos caer un pouquiño por execución do ataque ou porque mellora a defensa dos contrarios, pero realmente hoxe non se meten moitos tiros abertos solos. Solo podemos animar e entrenar máis e repetir ese tiro. É difícil, porque non tens nada que decir a un rapaz que tira solo e non mete, non? Non sei se pasou xa o peor momento despois da victoria de Tizona, da imaxe que destes hoxe, crees que o equipo xa vai recuperando o tono?
Pois sí, pero cuidado que isto é moi traizoeiro, a Liga é complicada. Lembro, falamos agora no vestuario, rapaces, lembreilles que cando perdemos en Burgos contra San Pablo, dixemos, eu que sou un vello, non o parezco, dixens, cuidado que estas derrotas poden facer daño, porque podemos perder partidos agora que non está previsto. Porque eu en San Pablo vin cousas que non me gustaron nada, non? E realmente nos desfixemos un pouco como equipo e chegaron 4 derrotas seguidas. Entón, hoxe o primeiro que lles quixen transmitir é perdemos con Estudiantes, vale, pero acabou o pasado atentos a Morón. A derrota de Estudiantes o que non podemos agora é arrastrala, porque houve algún momentiño hoxe de individualismo, non? E de pérdida de concentración. Que quero que, ok, se pode comprender, porque non é mala atitude, a veces é que queres facer quizá máis do que podes, do que debes, pero bueno, e algunha falta de experiencia, pero temos que pensar que isto, sí, gañamos a Tizona, hoxe competimos ben, pero non chega. Isto non nos garantiza nada o próximo día, se non estamos xuntos loitando e convencidos do traballo que hai que facer. Ainda que non é relevante, o quinteto inicial que sai, pero si esa segunda unidade que parece que deu algo máis o equipo que está faltando. A que se debeu ese cambio? Apostas por un quinteto, pero o segundo mellor ao que había. Bueno, pasa ás veces. Repetimos o quinteto de Tizona, nos parece que entrou bastante ben. Realmente temos agora mesmo, quizá nos papéis, Santi Paz e Martín, que son moi importantes para nós, pois podemos decir que son os dous que é unha sorpresa que empecen, non? Pero en os outros 10, a mí me parece que ninguén se sorprende se empeza Javi, se empeza Rafa. Se empeza Mudi, se empeza Brito, se empeza Mendicote ou empeza Sergio, non? Me parece que, sendo un dos equipos, vamos decir, de metade da tabela, temos unha plantilla fabulosa, longa, e dobramos e até triplicamos algunhas posicións, non? Por tanto, non procuramos sorpresas con o quinteto. Pensamos nunhas determinadas xogadas que queríamos facer, tamén na defensa de pick and roll que íbamos facer de inicio, con Granger e Kravitz, que eran a parella que eles iban a utilizar, e nos parecía que Romaro era o 5 ideal para eso, e Ben no 4 e Javi de 1. E despois entrou unha segunda unidade, que tamén traballou moito con outras estrategias defensivas, de pick and roll, e que a mí me parece que entrou, bueno, non sei se máis músculo, pero sei máis enerxía. Se notou moita enerxía en Brito, en Mendicote, non? En Marvin ou un Sipe. Na segunda parte intentamos repetir, non sei se vichedes que o 5 inicial do terceiro cuarto é o mesmo, e xa non saiu igual, ben saiu igual o peso nega rotación, pero bueno, este é o traballo, experimentar. De xogadores, o mellor por os que pasaban no partido era Sergio Rodríguez, as dúas faltas, ao inicio, botando o partido, que lle pasou a ser? Non sei, bueno, as faltas foron rápidas, unha me parece que é táctica, que el quere parar un contraataque, e o defenderon a Sergio bastante ben, non? Nós temos que procurar a Sergio no xogo de espaldas, porque é dos mellores xogadores de espaldas a canasta, de costas para o cesto, vamos, que hai na Liga, pero non é un xogo, non é unha maneira de xogar solo, un contra un. Depende moito do espacio dos compañeiros, de como se colocan, de como... E a mí me parece que hoxe non... Houve momentos que non lle axudamos, non? A defensa de Estudiantes era bastante táctica, enviaban a línea de fondo, negaban ya a rotación á mão dereita, Kravitz estaba aí á espera como para facer un 2 contra 1, e bueno, máis ou menos. Empezou ben porque pasou unha bola dentro fora que dá un triple de Mudi, pero despois xa axustaron e xa non foi igual. Donde non vi tamén a Sergio se foi no lanzamento exterior, como outros, non? Non vi agora a estadística, pero bueno, os lanzamentos exteriores que tentou, pois non entraron. Pero nós temos que sobrevivir a eso, eu me nego a aceptar que nós temos que gañar con un bon partido de Sergio e con un mal partido de Sergio. Temos que ser capaces de gañar porque xa fomos con Mudi marcando 4 puntos, con Mudi marcando 30. Temos que conseguir eso. Es decir, non podemos decir, non, queremos xogar playoff, temos aquí un proxecto cojonudo entre mans e tal e cual, e agora chorar porque un día un tipo non está tan ben. Me parece que temos que ser capaces de sobrevivir a eso. Ahora dese partido de Morón, é o partido trampa de Morón. Nós xa metemos os pés en varios cepos, en trampas para osos, non? Joder. Morón é un campo difícil sempre, obviamente está nunha situación pero que eles xa non teñen moito que perder, non? Ou nada.
e un campo que apretan, que... Entonces, para nós, a trampa pode ser non tanto a posición na clasificación, é que acaba o partido hoxe, que mañá non podemos adestrar aquí porque a instalación está pechada e non encontramos unha alternativa. Entonces vamos ir a ese partido. Quero ver o lado positivo. Veña, un día de descanso, ¿no? Pero vamos a ir ao partido de Moróns simplemente con unha sesión que é o luns pola mañá, porque pola tarde viaxamos. E o meu equipo realmente precisaba de bastante preparación táctica para os partidos. É un defecto que temos, o digo así con algunha ironía, pero precisamos de bastante preparación táctica. Por tanto, a trampa quizás está aí, en que non nos vamos preparar como outros días, pero confío en que gañemos, que temos que facer un bon traballo. Moitas grazas. Gracias a vosotros.